tal? Benvidos a unha nova edición de Cero a 100, xa saben, este é o programa que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación e achegámonos este curso, sobre todo, a diferentes perfis profesionais, pero, sobre todo, científicos, técnicos, tecnolóxicos. E hoxe aquí, neste Instituto Carballés, no IES Alfredo Brañas, no que estamos, imos ter a unha exalumna que o ano pasado foi Premio Nacional de Investigación e que traballa relativamente preto de Carballo, sobre todo é docente na Universidade da Coruña, tamén é investigadora do Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e da Comunicación da UDC. Para falarnos do seu perfil profesional da Intelixencia Artificial, dese premio que obtivo, está hoxe con nós a exalumna deste centro, Verónica Bolón. Benvida, Verónica. Que tal, Verónica? Benvida. Hola, Toma que tal? asento, por favor. Bueno, se o Celta xoga en Balaídos, o Dépor en Riazor, e o Bergantiños, creo que xoga aí en Berto, a ti hoxe tamén xogas un pouco na casa, non? Eu hoxe estou moi contenta, facía 22 anos que non pisaba este centro, o sea que estou super contenta e super emocionada de volver a miña casa. Dicíalle un pouco os alumnos que hoxe temos aquí, que son alumnos de bacharelato do IES Alfredo Brañas, de bacharelato da rama que seguramente ti estudaches hai uns cantos anos, a científico-técnica, que hoxe va a estar connosco unha enxeñeira informática, non? Sabes de inteligencia artificial porque te especializaches moito niso, pero por seguir unha cronoloxía vamos a verte aí sentada, non? E contanos un pouquiño como naceu pois esa querencia pola informática inicialmente. Pois eu a verdade é que non tiña unha vocación clara e de feito eso era algo que a min me molestaba moito internamente, non? O sea, eu pensaba que a xente tiña unha vocación clarísima polo que ia facer, entón eu pasaba uns anos e non a tiña, pero bueno, eu pensaba como, pois cando sea o momento vaime vir, non? E, bueno, sentada aquí, pois houve algunhas charlas, incluso de orientación sobre as distintas carreiras a estudiar e tal, pero, bueno, eu vía que pasaba o tempo e eu seguía sin unha vocación clara. O único que tiña claro era, bueno, eu fixera o bacharelato científico-tecnolóxico e tiña claro que, vale, que me interesaba bastante das enxeñerías. Pois, bueno, gustaban as matemáticas, a física, tal, parecíame, bueno, que eran profesións con futuro, e entre as que había, eu, de feito, a que escollín foi enxeñería en telecomunicacións. Entón, esa foi a miña primeira opción na selectividade dese momento, colléronme e fun a Vigo, á Universidade de Vigo, que era onde había teleco, e ali empecé a estudiar, e, bueno, cando máis ou menos pola metade do curso, pois empecé a pensar, pois a mí non me gusta esta carreira, pois isto non é o meu. Claro, eso a mí frustraba-me moito porque, bueno, fui unha alumna de moi boas notas e tal, non? Como que eso non se esperaba de min ou algo así, daquela, claro, era unha guerra interior que eu tiña, como vou abandonar unha carreira, non? Como que dirán meus pais, non? Bueno, bastantes preocupacións e tal, pero cheguei a un momento en que dixen, a ver, tampouco vou agora condicionar todo o meu futuro en algo que non me gusta. E daquela, pois, un día armeime de valor e conteillo a meus pais, a verdad, que me apoyaron moitísimo. Paralelamente, pois, estaba falando con as miñas compañeiras cas que estudiara aquí no Alfredo Brañas, e ela estaba en enxeñería informática na Coruña, e díxome, pois eu estou super contenta aquí en informática e tal, por que non ves? Porque además seguro que as asignaturas que aprobes, pois xas poden convalidar e tal, e así non o sintes como un ano perdido. Bueno, todo eso a min convenceume bastante. Entón, pois, decidínme, e o ano seguinte cambiei-me e empecé enxeñería informática, sen saber moi ben tampouco de que iba o tema e sin ter vocación, pero despois fun vendo o que se facía e aí sí que descubrín a miña verdadeira vocación, que era a enxeñería informática, e despois máis tarde a investigación e a intelixencia artificial. Dicía entón, Verónica, que primou un pouco en ti que a vocación, non? Que che gustara, entendo que, digo, agora nos metemos en faena en informática e na inteligencia artificial, pero é un bo consello tamén para estes rapaces que están en bacharelato, que o mellor ven o seu futuro profesional próximo e que están nerviosos por atopar o seu futuro, que no teu caso non é que fora un erro, sino que decidiches esperar e atopar o que realmente che gustara porque a vida profesional é moi longa. Efectivamente, o sea, isto tamén conto moito cando vou aos institutos para que non teñamos medo a equivocarnos, non? Case sempre se pode rectificar. E a vida vai de eso, vai de ir probando cousas e, claro, era o que pensaba eu, solo por decir que mal queda no meu historial que abandonei unha carreira, vou estar toda a miña vida dedicándome a algo que polo que sexa
non me está gustando, non? Entón, bueno, a veces hai que ser valientes e non ter medo a equivocarnos, e normalmente a vocación acaba chegando. Esa vocación de Verónica Bolón, exalumna do IES Alfredo Brañas no que estamos, foi a informática e especializaxeste en algo que está hoxe en día en boca de todos, que é a inteligencia artificial. Dicíalle os rapaces antes de comezar que o mellor nos informativos viron como unha IA china xa lle está plantando cara ao chat GPT dos americanos OpenAI, bueno, cousas que xa están moi preto nosa. Eu quería preguntarche un pouco que é a inteligencia artificial, non? Entendo que non é pedirlle a Google Maps que che legue a un sitio, nin a Alexa que che poña unha canción, non? Entendo que Tamén. pero eso é un pouco primario, non? Entendo que ese chat ou esa relación que temos que empezar a ter coas inteligencias artificiais vai máis alá disso. Sí, a ver, a particularidade da inteligencia artificial, bueno, é unha disciplina científica tal que intenta emular usando ordenadores como pensamos e como aprendemos as persoas, non? E a diferencia un pouco clave é que con unha programación máis tradicional ti das unhas regras claras ao sistema e fai esas cousas. Pero que a inteligencia artificial, sobre todo co subcampo que se chama aprendizaxe automática, que é a que hoxe en día a que ten bons resultados, trátase máis ben de deixar que o sistema, a partir de datos, intente extraer de aí regras ou patróns, saque as súas, por exemplo, imaginadevos que hai que aprender a distinguir entre un can e un gato, pois non, o que lle vamos a dicir é isto é un can e isto é un gato, pero non lle vamos a dicir cousas como os gatos son máis pequenos, os cans teñen diferentes tamaños, os gatos teñen a cola larga, senón que vamos a deixar que o sistema o aprenda. E ademais tamén que se adapte conforme vai recibindo máis información, non? Iso é un pouco a particularidade de como aprenden este tipo de sistemas, que sobre todo aprenden moi ben cando teñen moitos datos, como é no momento actual desde a chegada do Big Data. Claro, a min isto a priori asústame un pouco, o sea, eu penso nunha película que se chama Her, que hai, que é dun tipo que se enamora como dunha inteligencia artificial que ten no ordenador, porque a inteligencia artificial acaba gustándolle igual que se fora unha persoa humana, non? Entón, tamén hai coches a día de hoxe, sobre todo en Estados Unidos, que as normativas ao mellor son un pouco máis laxas, que teñen conducción autónoma, etcétera, etcétera. Isto da aprendizaxe automática xa está aquí, o sea, xa é posible entablar este tipo de relacións tan complexas, non só na ficción, nas películas e demais. Sí, a ver, a inteligencia artificial xa está aquí. O sea, eso estamos usando continuamente, demos ou non nos demos conta, e ademais isto é algo que se espera que só vaya a máis. Bueno, aquí quería aclarar que, a ver, que ainda que se puxo de moda ahora non é algo que acabe de nacer, senón que naceu a mediados do século pasado, pero, por exemplo, había avances xa nese momento, pero que se quedaban un pouco no papel porque non había nin a cantidade de datos suficiente, nin a potencia computacional que temos hoxe en día, non? Entón, por iso é agora a explosión. E xa se están conseguindo avances impresionantes, o sea, simplemente ChatGPT, agora xa estamos acostumados, pero cando chegou, bueno, eu que non me podía creer, non? Eu empecé a escoitar, non, hai un chatbot, tal. Non é o meu campo de especialización procesamento de linguaxe natural, pero bueno, sabía que houbera algúns intentos de chatbots e non eran moi bons. E claro, ves ChatGPT que con todos os seus fallos ti falas, conversas con ele, parece unha persoa prácticamente, non? E iso é un avance impresionante, non? E, bueno, é máis que tivamos nos últimos meses e anos, pero ademais a inteligencia artificial pois ten moita aplicación a medicina, a administración e finanzas, bueno, realmente a calquera ámbito no que teñamos un montón de datos dos que aprender. Como se traballa ou como traballades os informáticos coa inteligencia artificial, non? Porque entendo que, bueno, eu non son informático, pero programábase, non? Normalmente programase e en base a unha serie de comandos os ordenadores facían unha serie de cousas, non? Pero unha inteligencia artificial coa que ti falas e automáticamente, digamos, en teoría, contestache e se relaciona contigo, entendo que o ser eso tan activo e tan inmediato, como cambia o paradigma para os profesionais que traballades coa inteligencia artificial? Si é que o cambia de alguna maneira, non o sei. Realmente cos chatbots o que ves é o resultado. Internamente están programados igualmente, non? Os sistemas de inteligencia artificial ao final é un algoritmo máis ou menos complexo, donde non lle das esas directrices como regras que decíamos, pero se lle das aprendes destes datos, bueno, fanse certos cálculos matemáticos desta maneira ou desta outra, aprendemos a predecir o que sexa, e bueno, despois tes uns resultados e tal. Entón, a forma de programar
en principio é igual, pero tamén é certo que ChatGPT e compañía teñen unhas habilidades de programación moi elevadas, entón xa se empeza a falar de se seguirá facendo falta saber programar, non? Eu penso que sí, porque a ver, eu vexo o ChatGPT como... Claro, que xa as propias inteligencias artificiais programen a outras inteligencias artificiais. Sí, ou que te axuden a programar, non? Se é o teu traballo. Pero, bueno, eu vexo máis como un becario, sin menospreciar os becarios, pero no sentido de que podo dicir, axúdame con esta tarefa que eu sei na facer, pero é como super rutinaria ou tal, e quítame tempo ou é moi tediosa, pero despois eu podo supervisar e saber se está ben, non? Porque aínda non está claro. E isto pásanos moito tamén en enxeñería informática, onde obviamente hai que ensinar a programar ao alumnado, fanse unhas tarefas de programación e tal, e claro, que a chegada de ChatGPT, o sistema que había que era, hai que facer esta práctica de programación, o alumnado faina, entrega o código, miramos se está ben, claro, eso pedías yo a ChatGPT, facía o mellor que a calquera, entón tivemos aí tamén que reinventarnos, e agora, por exemplo, en algunha asignatura que estou eu, en vez de ter que entregar o código, os alumnos poden usar ChatGPT ou o que lles dé a gana, pero despois teñen un exame escrito, sen ordenador, onde se fan preguntas sobre como foi a programación, de forma que, aínda que usaran unha axuda, se o entenden, o concepto, pois van a probar, e se non. Antes de meternos un pouco en faena en cousas que lideraches ti as investigacións e que xa están en marcha, outra das cuestións sobre as que investigaches é sobre a contaminación ou a pegada ecolóxica, digamos, da inteligencia artificial. Que investigaches nese senso? Porque, claro, estamos o mellor chateando con ChatGPT ou con a inteligencia artificial e non nos damos conta, pero sí que hai un consumo de enerxía, non? Cando se usan inteligencias artificiais. Que averiguaches nese senso? Sí, a ver, eu a primeira vez que me di en conta de que a inteligencia artificial podía contaminar de alguma maneira foi en 2019, onde li un artículo científico e aí facían unha estimación e decían que o proceso de adestramento é cando o sistema está aprendendo, non? Imaginados, pois eso, volvemos ao exemplo anterior, queremos aprender a distinguir entre cans e gatos, pois damos un montón de exemplos de cans e de gatos, o sistema está aí durante un período que poden ser semanas ou incluso meses en tarefas moi complexas, aprende esas diferencias, e despois unha vez que está adestrado, é cando lle damos unha foto nova de un can ou un gato e nos dice é un can ou un gato, non? Entón, esa parte de adestramento, como digo, en modelos tipo ChatGPT dura meses. En este caso era tamén un modelo de linguaxe, non era ChatGPT, pero era outro. E, bueno, decían que esa parte de adestramento emitía tanto CO2 á atmósfera como 5 coches na súa vida útil. Entón, esa foi a primeira vez que eu vin cuantificado de alguna forma isto, porque todas as cosas de tecnoloxía, os centros de datos, non sei que, temos as fotos na nube, parecenos que é algo etéreo, que está por aí, pero non. Ou cando eu fago unha consulta a ChatGPT, tamén parece etéreo, pero non, ten un consumo enerxético tanto desa parte onde aprendeu, como agora que está dándonos un resultado. Entón, a partir de aí, empecé a fixarme bastante no tema, e, por exemplo, pois de ChatGPT estiman que o adestramento de GPT-3, que foi o primeiro que nos lanzaron ao público, pois consumía tanta enerxía como 126 casas danesas, porque se fixo en Copenhague este estudio, en un ano. Wow. Claro, aí hai moitísimos datos así, non? Despois, agora tamén nos avisan moito de que, por exemplo, xenerar imaxes, que tamén se fai moito agora con esta IA xenerativa, pois consume moitísimo máis que xenerar texto. A xente non somos conscientes destas cousas, non? Pero quizás deberíamos empezar a selo, non digo non utilizar estas ferramentas, porque son útiles e poden nos aforrar moito tempo, pero facelo con sentidiño. A veces volver ao analóxico, consultar algo nun libro, nunha enciclopedia, falar cun veciño que sabe de coches en vez de preguntarlle a Google sobre coches. Sí, ou eu que sei, a veces usamos esta IA xenerativa para, non sei, para estar cos nenos por divertirnos. Vamos a xerar unha imaxe, eu que sei, de unha xirafa na lúa. Bueno, pois igual hai que ser consciente de que esa tontería está consumindo bastante enerxía, que non é o mesmo que non sei, vas facer un traballo que necesites ilustrar con imaxes ou que sexa, pois ten unha utilidade máis ética, quizáis. Claro. Estamos falando de inteligencias artificiais, de ChatGPT, de Gemini, de Copilot, hai moitas, non? De proxectos que lideraron outros investigadores que non son Verónica, pero ti tamén chegaches a desenvolver ferramentas de inteligencia artificial
que xa se poden usar e que están en uso, non? Quero dicir, que unha das cousas que vos gusta aos investigadores, que o que pensades e investigades chegue a ser usado, non? Teña un fin social. Algo mencionaches sobre o eido médico, pero creo que nese senso, sobre todo en ferramentas diagnósticas, tes algúns avances que xa se poden usar, non? Non son sistemas que estén comercializados ni nada, senón foron colaboracións puntuais con, por exemplo, con centros médicos ou outras cousas. A ver, a mí tamén me gusta a investigación básica, en plan, fai falta tamén dedicar tempo a investigar cousas porque sí, pero sí é certo que aos investigadores nos gusta moito cando podemos aplicar a algo real. Por exemplo, un dos problemas médicos foi unha vez que fixen unha estancia en Boston, nunha universidade que se chama Northeastern University, e ali o problema que había que resolver era de diagnosticar unha enfermidade que se chama retinopatía do prematuro, que son algúns bebés que nacen prematuros e teñen un problema coa visión, non? Entón, tiñan como esas imaxes, esas retinopatías que se fan, e o problema era que había moito desacordo entre expertos, non? Para diagnosticarse a partir dunha imaxe había enfermidade ou non, daban ya a varios expertos, os expertos dicían aquí sí, aquí non, pero había moitísimo desacordo. Non se pode, o sea, ao final era difícil sacar unha conclusión. Era que utilizamos algúns métodos de aprendizaxe máquina para ver dentro desas imaxes como en que píxeles, por simplificar, se fixaba máis o sistema automático para dar un diagnóstico, e ao final tamén se viu que quizás os expertos humanos non estaban fixándose en eso e por eso aí tiñan máis desacordo. E, bueno, un pouco así, pues, intentar entender tamén por que os expertos eso, non se poñen de acordo, e esta ferramenta era como máis obxectiva, non? Non quere dicir que vayamos sustituir aos médicos, pero era como un apoio. Despois tamén é unha aplicación que fixemos para outra retinopatía, en este caso creo que a diabética, se non recordo mal. Pois aí tamén o problema que había era que había as imaxes tamén de retinopatía e extraíanse, bueno, facíanse uns cálculos, digamos, a partir das imaxes extraíanse dai unhas características para que o sistema puidera aprender. E o problema que había era que extraer estas características, algunha delas, era moi costoso en tempo. Entón, os médicos non usaban o sistema porque se cada vez que poñían unha imaxe tiñan que esperar, non sei, ponte, 10 minutos simplemente a que se estrean as características e o sistema dixera, pois, é retinopatía ou non é retinopatía, o que xa se aburrían e preferían facelo eles a man, non? Entón non era usable. E aí desenvolvemos uns novos métodos, bueno, que se chaman de selección de características, onde se iba, vale, cales das características son importantes, pero vamos a primar as que teñan menos custo en termos de tempo, que era o que aí era importante, non? Incluso, ainda que a veces se perdera un poquinho despois de precisión no resultado, pero así conseguíramos baixar ese tempo de extracción das características importantes a menos de un minuto, entón xa era un sistema que os médicos iban a aceptar moito máis. Falaremos agora dese dilema, bueno, de si a inteligencia artificial vai a quitar postos de traballo ou a quitarnos médicos, pero sí que é certo, polo que dices e os avances que ti estás comentando, que o mellor en ferramentas diagnósticas ou en analizar problemas ao final, non? Porque sobre unha imaxe, unha radiografía, que unha inteligencia artificial detecte erros ou nun coche elementos mecánicos que funcionan mal, digamos que a inteligencia artificial pode axudar moito en diagnósticos, en resolver ese tipo de problemas, ou unha das principais utilidades que estades detectando que hai, esa detección de cousas obxectivamente eliminando calquera carga subxectiva, non, a min pareceme isto, a min pareceme outro. Sí, efectivamente, son dos grandes potenciais da inteligencia artificial e para min un dos meus usos favoritos porque, bueno, porque é como máis útil, non, para a sociedade. A inteligencia artificial, en principio, pode ser máis obxectiva que as persoas, aínda que a veces saen casos, eu que sei, de sistemas que discriminan ou algo así, pero ao final tamén é porque aprenden de datos que están contaminados con sesgos, entón é máis complicada, pero a IA é moi boa para eso, para detectar obxectivamente, para predecir, por exemplo, predecir cando vai fallar un elemento ou algo así, e despois ten outras moitas utilidades que hoxe en día tamén se lle dan, eu que sei, para cando abrides Netflix e vos recomenda unha serie ou unha película, eso tamén IA. Pero, bueno, para personalización, para prevención, para monitorización, funciona moi ben.
Agora vamos un pouco ás preocupacións da IA, non? O que dicía aí un pouco, mercado laboral e despois incluso eses dilemas éticos e morais que pode haber, non? Partindo da base, como dicías ti, de que agora as inteligencias artificiais pides que che faga unha imaxe ou que che faga un vídeo e asusta o realismo que ofrece, non? Ti que a coñeces mellor que o resto, non sei se estás preocupada, cousa que nos debería de preocupar a todos os demais moito máis, ou non, se simplemente sempre vai a facer falta unha carga humana á beira da inteligencia artificial. Porque claro, se xa me dís que antes os informáticos programaban e agora as inteligencias artificiais xa son capaces de programar igual de ben que programaban os informáticos humanos, a min eso tranquilo non me deixa, a priori. En principio non estou preocupada, bueno, non estou preocupada porque confío, en Europa temos xa unha regulación, é certo que, bueno, hai un pouco de debate, en Europa sí, pero fora de Europa non, non sei que, pero, bueno, cunha regulación axeitada, que eso, que nos asegure de que ao final vai haber unha supervisión das persoas, pois debería funcionar ben e debería axudarnos moito, non? É certo que agora hai un montón de novas preocupacións éticas, bueno, as que houbo sempre de que sistemas que poidan discriminar, hai que respetar a privacidade dos nosos datos, a veces non se sabe como toma unha decisión, desde que apareceron os chatbots, pois pode haber chatbots manipulativos que a determinado sector da poboación pois os engane e lle faga pensar que é unha persoa, é o problema da desinformación que comentabas, o sea, tal. Despois estaba da pérdida de emprego, non? Que mencionabas. A ver, eu aí non vou dicir que non vai haber unha transformación no futuro laboral, porque é posible, estamos ante unha nova revolución industrial, e en todas as revolucións industriais hai traballos que se destruen e traballos que se crean. Non estou moi segura de como vai ser esa destrucción. Do que estou bastante segura é que vai haber unha diferencia entre os profesionais e futuros profesionais que se adapten a utilizar esta nova tecnoloxía e os que non. Porque os que se adapten seguramente van ser moito máis productivos. Entón, se tienes unha empresa, estás contratando xente, pois vas a querer os profesionais máis cualificados. Entón, eu creo que eso, sobre todo para xente como eles, pois vai ser moi importante que se formen nestas novas tecnoloxías, porque dá igual o que queirades estudiar, aí axuda a moitísimas outras áreas. E despois creo tamén que sería moi importante unha educación á sociedade en xeral, non? Sobre que é a inteligencia artificial, que nos podemos esperar, que limitacións ten. A veces hai casos, xa cando foi o boom de ChatGPT, eu que sei, que había xente pedíndolle dietas para adelgazar. Eso non pode ser, porque ChatGPT é unha cousa que escupe palabras con sentido. E igual escupe unha dieta que sintácticamente, o sea, les ten sentido, pero ChatGPT non é nutricionista. Bueno, non te podes estar xogando cousas da túa saúde con algo así. Pero hai xente que tampouco sabe ben como usalo ou cree, porque, bueno, existe unha cousa que se chama sesgo de automatización, que as persoas tendemos a creernos máis información que sae dun ordenador que de outras persoas, porque un ordenador non se vai equivocar, que un ordenador é obxectivo. Bueno, claro, depende do ordenador e depende da persona, eso é verdade. Claro, entón, bueno, enfrentámonos a bastantes desafíos, pero que eu creo que con un pouco de educación e información, pois, bueno, podemos utilizar a inteligencia artificial para fins bons. Claro, aquí, isto sempre se pon o mesmo exemplo últimamente, non? O coche Tesla que ten o piloto automático posto, achégase a un paso de cebra, vai haber un accidente, e no paso de cebra están cruzando unha vella e un neno. E entón o coche, o mellor, decide atropellar o neno ou a vella. Entón, eso non o podemos deixar nas súas mans, non? Creo que a normativa da que falamos é poñerlle límites en plan, macho, ainda que leves o piloto automático posto, quen vai ao volante eres tú e tú tes que decidir, non te quedes dormido. Entendo que é hacia aí hacia onde se vai, non? A inteligencia artificial sí, pero os límites marcalos con que os usuarios sexamos os responsables do uso, porque senón, quero dicir, o coche non o vexo eu indo aos xulgados de Carballo. Oiga, señor Tesla, atropellou vostede? Non se lle poden pedir esas responsabilidades. No, o problema que eu penso a veces é que quizás tamén en un futuro, non sei como é cercano, non é só que poidas usar o piloto automático ti ir ali, senón que o coche non vai conducido por ninguna persoa. Entón, ao final, sí que é o coche que teria que decidir aí. E claro, eu non sei a solución a ese dilema, e entendo que non é fácil, porque ao final as persoas tamén nos enfrentamos a eso, que pasa que o fas o mellor que poidas e en ese momento reaccionarás como sexa, pero un sistema automático
ten unhas normas, aínda que non llas des, que as aprendeu, non? Entón, voume subir un coche que priorice salvar a vida de quen está cruzando antes da miña? Non. Vou andar tranquila de peatona por aí sabendo que estes coches priorizan a vida do que vai dentro? Pois tampouco. Entón, a verdade, eu non sei como se vai a solventar eso, sei que algunha vez teremos coches autónomos sin persoa, pero non é fácil. Que vayan pensando os alumnos hoxe de bacharelato máis preguntas para Verónica Bolón e que vayan pensando sobre a inteligencia artificial estes alumnos do IES Alfredo Bañas de Carballo, porque estamos rematando, pero non quería rematar sin facer mención pois a esa moza que estaba aquí sentada, que buscou a súa vocación, que o conseguiu, que investigou e que a día de hoxe tes un palmarés impresionante, hai que dicirlo así. O sea, fuches a muller máis nova en ingresar na Real Academia de Ciencias Exactas, Físicas e Naturais e o ano pasado tamén che deron o Premio Nacional de Investigación. Claro, estes recoñecementos que supoñen, non, para unha profesional, porque entendo que é o punto máis alto da carreira. Sí, a ver, como... Máis alá deso é ministra de Ciencia. O premio Nobel, non sei. Bueno, no, obviamente é un soño feito realidades, non son cousas que sabes que existen, pero que non pensas que che poida... O sea, eu de verdade, o día que me enterei de que gañei o Premio Nacional, ese día de noite pensei, estarei soñando. O sea, vou ahora despertar isto porque é unha fantasía, o sea, que non podo describir máis que como fantasía. A ver, non vou decir que non me mereza ou que sexa non vou entrar aí, pero bueno, ao final o que... Home, de Carballo merecedes todo. Merecemos todo. Claro. Obviamente é unha palmada na espalda, non? Que che dan, recoñécese o teu traballo, é como dicir, estálo facendo ben, sigue, aínda que, bueno, ahora as expectativas son moi altas. Eu digo, ahora que estou aquí, xa non vexo moito máis por onde subir, só vou ir para baixo. No, isto tamén yo pregunto a Verónica un pouco, porque dicía, bueno, temos alumnos aquí de bacharelato e miro os alumnos que están aquí sentados, que son da rama científico-técnica, e sobre todo vexo alumnos máis que alumnas, máis a homes que a mulleres. Entón, quero dicir, tú podías ser home ou muller, pero estás na elite sendo muller, quero dicir. Entón era para que animaras un pouco, quizáis, a estas futuras enxeñeiras e científicas, que lles dixeras que, bueno, que non sei tú que atrancos tú veches, pero que, vamos, que ser muller non impide chegar o máis alto e que eres unha das voces en inteligencia artificial agora que hai neste país. A ver, eu nunca pensei, non podo facer enxeñería informática por ser muller. É certo que, obviamente, vivín a realidade que había, que é moi parecida a que hai hoxe en día, que eu cheguei ali á facultade e nunha clase de 100 persoas, pois seríamos 10 mulleres. Simplemente o vía, pero a mí non me afectaba. Non me afectaba, nin nunca me sentín discriminada entre os meus colegas, pero, bueno, son consciente que este problema existe, xa te digo, a ver, agora en enxeñería informática temos sobre un 13% de mulleres. É certo que agora temos outras titulacións como Ciencia e Enxeñería de Datos e Inteligencia Artificial, que aí igual sube ao 30%. A ver, a min dame pena que en Enxeñería Informática estas carreiras relacionadas pues, van ter unha influencia moi grande no desenvolvemento tecnolóxico nas nosas vidas. Estamos desperdiciando a metade do talento. As mulleres, por suposto, podémoslo facer igual de ben que os homes, e dame pena que nos estamos, en xeral, que nos estamos perdendo eso. Bueno, eu particularmente traballo moito en eso, gustame dar charlas sobre eso, coordino na Coruña o proxecto Inspira STEAM, que é tamén para fomentar a vocación científico-tecnolóxica entre as nenas. E, bueno, hai aínda moito traballo que facer, desgraciadamente. E, bueno, eu animo, por suposto, bueno, a rapaces e rapazas a que fagan o que queiran, pero que non deixen de lado este tipo de carreiras solo polo estereotipo friki ou cousas así, porque eso, bueno, hainos, pero cada vez... Igual votas partidos o LOL e o World of Warcraft, eu non, pero é que eu xa son o anti... O sea, totalmente, nin xogo os videoxogos, nin me gusta abrir as tripas ao ordenador, e son igual en enxeñería informática. Ao final, enxeñería informática e estas cousas consisten en resolver problemas utilizando un ordenador. É super interdisciplinar, o sea, tes que traballar con xente de outros ámbitos, pois eso, a veces toca che aprender un pouco de medicina, a veces toca che aprender outra cousa, é super divertido, é entretenido, e desde logo non
igual as mulleres que os homes. No, e que na IA que é o futuro hacia onde vai todo isto, que son interaccións, está ben que a metade da poboación desenvolva estas ferramentas porque a metade da poboación é a que lle vai a preguntar as inteligencias artificiais, no? Que esas necesidades propias das mulleres e dos homes estean equiparables. Exacto, a verdad, a veces hai así, detectanse sesgos e tal, e unha das solucións que se propoñen é ter equipos diversos, porque se unha muller ou unha persoa negra ou, bueno, calquera minoría está no equipo de desenvolvemento, vaise preocupar porque as súas particularidades estean reflexadas no produto que se está desenvolvendo. Claro. Esa é unha forma de solucionar o problema. Pois eu pola miña banda xa lle fixen unhas cantas preguntas, non sei se eran as agardadas ou as mellores, pero como sempre teño de cómplices os alumnos dos centros educativos aos que imos, neste caso, e es Alfredo Bañas de Carballo, no que tamén estudou Verónica, investigadora que está hoxe connosco, pois eu emplazo a que levantedes a man e lle preguntedes o que queirades a convidada que hoxe tivemos, a esta investigadora do Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e da Comunicación da Coruña. Algúnha pregunta? Alguén lle quere preguntar algo? Moi ben, como te chamas? Iria. Moi ben, Iria, adiante, pregúntalle o que queiras a Verónica. Bos días. Gustaríame saber como soubeches que te ibas a dedicar a este ámbito específico das novas tecnoloxías? Bueno, a ver, un pouco o que comentei, o sea, eu entendía que as enxeñerías tiñan que ver ca tecnoloxía, como xa dixen, gustaban as matemáticas, a física e tal, e, bueno, despois xa vos contei como me decidín por enxeñería informática, pero non vos contei como por exemplo, como me decidín pola inteligencia artificial. Pois, cando estaba estudiando a carreira, había unha asignatura que se chamaba Inteligencia Artificial, moito máis rudimentaria que o que coñecemos hoxe en día, pero, bueno, son as bases e tamén é necesario aprendelas. E, pois, xa daquela, o nome xa me fascinaba, non? En plan, Inteligencia Artificial, xa isto que é, non pensando en robots, pero xa me parecía atractivo. Entón, ao final da carreira, tiña que facer un traballo que é equivalente hoxe en día ao traballo fin de grado que finaliza todas as carreiras, había que escoller unha temática, entón dixen, pois vou falar ca profesora que dá esta asignatura de inteligencia artificial, a ver se ten algún tema e tal. Entón propúxome un tema que se solucionaba con inteligencia artificial, e aí descubrín as miñas outras vocacións, que son a inteligencia artificial e a investigación, porque eu non sabía o que era investigar, nin facer un doutoramento, nin nada, e vin que esa parte de intentar resolver problemas, desenvolver novos algoritmos, etc., pois resultoume moi entretenido porque o vin como máis aplicado, menos así de programación pura e dura que eran outras partes que había na carreira, non? Isto era como máis... bueno, o primeiro problema que tiven que resolver era de detectar intrusións nos ordenadores, por exemplo, non? Entón xa había unha cosa diferente, como vamos solucionar con estes métodos que de alguna forma aprenden sós e tal. Entón, bueno, foi aí. A ver, eu vou confesar, o primeiro día que fun falar con esa profesora, que ahora é a miña compañera de traballo, foi directora de tese, etc. e tal, e me contou o que tiña que facer, cheguei a casa e puxenme a chorar, en plan, isto non podo, o sea, que digo, isto é complicadísimo e tal. Pero ao final enfrentaste ao problema e aí descubrín que me gustaba, non? Ainda que de primeiras algo te bote un pouco para atrás, pois hai que darlle unha oportunidade. Eu descubrino así. A ti. Gracias, Iria. Algúnha pregunta máis que teñades por aí? Alguén quere levantar a man? Bueno, mentres pensan se preguntan ou non. Xa que mencionaches o da robótica, brevemente, entendo que a relación dos investigadores en IA e os investigadores en robótica están máis ou menos cercanas, non? Porque entendo que os robots ao final serán cabezas de inteligencia artificial movidas dinámicamente por robótica. Entendo que claro, que sodes a robótica é como o corpo e a IA é o cerebro. Necesítanse uns aos outros, sí. A min a próxima vez que me digan, non, hai que pintar esta parede. Sí, espera que yo digo aquí a Walter, amigo, chegaremos a eso nun futuro máis ou menos cercano ou non? A ver, a robótica, o que é esa parte hardware da robótica vai máis lenta, o sea, é moi difícil que os robots teñan esas habilidades de agarrar, de non sei que, e incluso a veces cando poñen así vídeos para demostrar os avances, casi sempre os poñen como acelerados a por 5 ou algo así, porque é posible que cheguen a facer algo como agarrar un vaso, costalles moitísimo, non? Hai un vídeo que asusta moito, que é como un can, creo que de Boston Dynamics, creo que se chama, que eu non o metería na casa, en principio. No, pero creo que aí ainda fan falta anos de mellora antes de meter esas cousas nas nosas casas, pero bueno, é moi interesante, estáse aí. Bueno, pois non vexo máis levantadas, así que... sí, temos aí outra. Sí,
Ah, como te chamas? Sofía. Moi ben, Sofía, adiante. Bos días, por que te decidiches desenvolver a tua vida profesional na Coruña e non outras cidades con máis menos nestes casos? Bueno, a ver, Bueno, a ver. Na Coruña, a Torre de Hércules, o Deportivo da Coruña, pero Dios mío. Claro, a ver, eu acabei na Coruña de rebote, ¿no? O sea, empecé en Vigo, despois donde había informática, bueno, en ese momento non había en Santiago, a alternativa era o Ourense ou a Coruña. E ademais, en ese momento, pues, apetecíame estar máis cerca, o máis cerca da casa posible. E despois é certo que isto é algo que te podes plantexar, non? En plan, se fora para unha universidade, unha vez que acaba a carreira, ou unha vez acaba o doutoramento, para unha universidade de Estados Unidos ou do Reino Unido, ou así, pode ter moitos máis recursos, non? Para investigar, o sea, é unha moi boa pregunta. No meu caso, prioricei a miña vida familiar, que me iba a ser máis fácil desenvolver aquí, e tamén agora, cando consigo un recoñecemento, pois para min é como doble mérito, porque digo, ademais estou en unha universidade moi humilde, onde nos temos que currar seguramente máis as cousas, non? Xa non digo a nivel de fora de España, pero incluso en España, pois, por exemplo, cando ingresei na Real Academia de Ciencias, e díxeno no meu discurso de agradecemento, o sea, para min, estou moi orgullosa de, ademais, facer isto nunha universidade das que se chaman de provincias, porque están as universidades de Madrid e as de Barcelona, e os demais somos de provincias. E para min é doble mérito. Para min a UDC é a miña alma mater, donde estudiei, donde fixen o doutoramento, despois é certo que fixen un postdoc na Universidade de Manchester, pero en canto puiden volvín, ali ainda chovía máis que aquí, xa vos lo digo, isto era terrible, e eu, para min, de feito, é máis, eu non vivo na Coruña, eu vivo en Carballo. O sea, máis volver para casa, é máis, vivo no mesmo edificio que vivía con meus pais. De Manchester vai volverse hasta Guardiola dentro de pouco. É que, pobre Manchester, pero o sitio máis feo chove máis. No, pero está moi ben a pregunta. Moi ben, moi boa está pregunta. Está moi ben a pregunta, en plan que oxalá máis Verónicas se quedaran na Universidade da Coruña, máis Luises na de Santiago, máis Marías, no? Que todo ese talento que se reteña aquí fará que cada vez sexamos máis competitivos, non? Sí, a ver, é tentador, obviamente, non digo eu, non? Pero en xeral, se vas a outro país vas cobrar máis, e vas ter mellores condicións para investigar. Investigar en España non é fácil, pero bueno, aquí xa tamén é unha cuestión de vocación, de principios, da túa vida familiar, e do que sexa. Pero eu, para min, o sea, o único que fai é reforzarme na miña decisión, estar orgullosa de conseguir o que conseguín en unha universidade máis humilde. E os teus pais contentos de terte na casa. Meus pais encantados, estamos todos contentos. Moi ben, algunha pregunta máis? Pois creo que non, se non me despisto. Alégrame que se animaran as mulleres. Sí, señor, todo mulleres as que preguntaron, así que nada, oxalá sexa vos a profesora se escolledes informática na Universidade da Coruña, porque é tamén docente ali. Gracias, Verónica, de verdad, que sigades investigando no campo da IA e que estes avances cada vez estean máis preto nosa e empecemos a disfrutar deles. Damos un aplauso, por favor, a Verónica. Agradecidos a este IES Alfredo Brañas de Carballo, agradecidos a Verónica, e xa saben, os que seguides este programa de Cero a 100 da Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación, no que espertamos vocacións en centros de secundaria, pois imos a seguir facendo no resto do curso, así que non perdan os vindeiros episodios. Gracias. Gracias.